mañá, antes da batalla. Oxe, é a pelexa. O meu final é inminente. E firma sentenza que limita as miñas horas. Soube no onte, camiñando mediodía, por un xardín deserto e cheo de flores. Cantando despreocupado, prendía rosas no meu peito. Atinxía unha pola de cereixos, mais entón, a morte soprou sobre o xardín dende o nordés, e así o seu alento xeou toda a beleza. E arrepiado, diante miña, mirei o meu espectro coa cabeza magoada por violentos golpes. Da boca, a froita, en sangue espeso, tiñase transformado. A murcha rosa xa non recendía, e ata me parecía asolagado en vaguas que os mortos agromaban naquel xardín pechado. Mándannos facer unha rigorosa limpeza. As ordes sucédense. Pásannos revista unha e outra vez. O que está estragado múdano por equipo impostado. Corre a voz de que se chega a paz, mais a outra versión é máis aceptable. Seguramente mándennos a Rusia. Pero para que precisamos en Rusia un uniforme impostado? Por fin, todo queda aclarado. O Kaiser ven pasar revista. Agora explícanse todos estes preparativos. 8 días traballando arreo. Isto parece un cuartel de reclutas, con tanto traballo e tanta limpeza. Unha limpeza tan exagerada xa non é para nós, e o paso do desfile aínda menos. Precisamente estas cousas son as que nos poñen furiosos cando estamos nas trincheiras. Así que este é o que manda máis que ninguén. Diante de este, temos que pornos firmes todos, absolutamente todos. E un rei, tamén un rei debe cadrarse diante un emperador. Que cousas se chocorren? O esencial para ti é que ti sí que debes poñerte firme. É curioso pensar nisto. Estalaría a guerra se o Kaiser se tivese negado a ela? Seguro, todos din que el non a desexaba. Se se negase tan só, quizáis sí, mais se o fixesen 20 ou 30 persoas no mundo... Entón é probable que non. Pero precisamente esas persoas son as que quixeron. É curioso pensar nisto. Nós estamos aquí para defender a nosa patria. Pero, de outra parte, os franceses tamén defenden a súa, daquela quen ten razón. Se cadra uns e outros. Correcto. Non obstante, os nosos profesores, curas e medios de comunicación din que só somos nós os que temos a razón. Pero, de outra parte, os profesores, curas e xornais franceses din que son eles os que teñen a razón. Como explicas isto? Pois non o sei, pero sexa como sexa, estamos en guerra. E cada mes entran nela novos países. Escoitade, quero vos facer unha pregunta. Por que se produce unha guerra? Pois, xeralmente, porque un país ofende gravemente a outro. Non o comprendo. Unha montaña alemá non pode ofender a unha montaña francesa. Nin un río, nin unha fraga, nin un campo de trigo. Esparvo ou aparéntalo. Non quisen dicir iso. Un pobo ofende a outro.
Sendo así, eu non teño nada que facer aquí. Non me sinto ofendido en absoluto. A ti che van dar explicación, se che parece. Non te decatas de que es un cero á esquerda, que non pintas nada. Pois entón, marcho para casa de condado. Ja, ja, ja. Parvo, trátase do pobo no seu conxunto. Correcto. Pero entón, pensa no seguinte. A maioría de nós somos xente sinxela. E en Francia, case todos os homens son tamén obreiros, peóns ou pequenos empregados. Como nos pode querer atacar un zapateiro ou un albañil francés? Eu nunca vira a ningún francés antes de vir aquí. E a eles hai pasar o mesmo. Tampouco se preguntaron. Entón, por que hai guerra? Alguén ha de sacar callada. E se non son eu, xuro. Non eres ni ti ni ningún de nós. Quen entón? O Kaiser tampouco tira dela ningún proveito. Ten xa todo o que precisa. Eu non asuraría. Ata agora non tivera ninguna guerra. E todo gran emperador precisa polo menos unha guerra. Senón, non se fai célebre. Pode ver nos teus libros de historia. Os generais tamén se fan célebres na guerra. Aínda máis cos emperadores. Seguro que tamén hai detrás deles outros que pensan facerse ricos grazas á guerra. Para min é unha especie de febre. Ninguén a quere en realidade. E de súpeto preséntase. Nós non a quixemos. Eles din que tampouco. E aínda así medio mundo está en danza. De todos os xeitos, eles menten máis que a nós. Lembradevos senón daqueles panfletos que collemos aos prisioneiros, en os que dicían que nós os alemáns comíamos os nenos belgas. Os estúpidos que escriben estas cousas querían colgados. Eles son os verdadeiros culpables. Sabes o que penso? Eu coido que unha declaración de guerra teria que ser unha especie de festa popular, con taquilla, a entrada e música, como nas touradas. Os generais e ministros dos dous países baixarían a praza e entrase baños, armados con paus, e que se dera unha boa tunda. O país cuxos generais e ministros sobrevivise sería o vencedor. Isto sería máis sinxelo que agora, cando teñen que pelexar entre si aqueles que son ellos o asunto. Pois sí que estaría ben. Camarada, non te quería matar. Se volvese saltar aquí, penso que non o faría. Ti fuches para min unha idea que vivía no meu cerebro. E esa idea a que matei. Agora comprendo que ti eras un home como a min. Por que non nos din que vos sodes tan mal pocados como a nós? Que as vosas nais viven na mesma anguria que as nosas. E que todos temos o mesmo medo á morte e as mesmas dores. Perdóame, camarada. Como podía ser o meu inimigo? Se tirásemos estas armas e máis estes uniformes, ti poderías ser o meu irmán, o mesmo que Kate Albert. Toma 20 anos dos meus, compañeiro, e érguete. Toma máis se queres. Pois eu non sei tampouco que facer con eles. Seguro que a súa esposa pensa nel, ignorando o que aconteceu. Quizáis ela reciba algunha carta mañá ou daqui a unha semana. É posible que dentro dun mes reciba algunha misiva extraviada. A de lela e parecerálle que ella está a falar. Escribirei a tua muller, quérolle escribir, ten que sabelo por min. Non quero que sufra, axudareina e axudarei tamén os teus pais. Prométocho, camarada. Loitarei contra todo isto que nos destrozou as dous. A ti, quitándoche a vida, e a min, a vida tamén. Prométocho, camarada, isto non debe acontecer ende xamais. Vivimos nas trincheiras, loitamos, tentamos ir vivos e ás veces mátanos, e todo. Moitos creen que é digno e fermoso morrer pola patria. Moitos crimos niso, pero o primeiro bombardeo abriu-nos os ollos. É sucio e doloroso morrer pola patria. O mellor modo de ser vida é seguir con vida. Hai millóns de homes morrendo polo seu país. A quen beneficia? Os que mandan din saír a morrer, pero é moito máis doado dicilo que a facelo.